Os testemuños dos prisioneiros que non foron executados coinciden en sinalar que os xuizos sumarísimos eran unha farsa. Os acusados case non podían falar nin aportar probas. Camposancos non foi unha excepción. Debido a que boa parte dos prisioneiros deste campo eran asturianos e para evitar centos de desplazamentos a Xixón, trasladouse ata aquí o Tribunal Militar número 1. Neste punto, e para referendar o apuntado máis arriba, é conveniente recordar a Juan Antonio Cabezas, xornalista asturiano sometido ao sumarísimo 6.796 o 19 de outubro de 1938. Relata Cabezas como o seu defensor, un vello militar, lle dixo: «No confíen en mi defensa. Ustedes procuren defenderse si les dejan. A mí no me hacen caso». Foi condenado á pena de morte. Por sorte para él, e grazas á intervención dun xesuíta, foi indultado. Nos 30 consellos de guerra sumarísimos ditáronse 195 sentenzas de pena de morte, das cales se executaron 155 e conmutáronse 40. Ademais de dúcias de penas de reclusión perpetua, condenas de 20 anos, etc. O normal era xulgar arredor de 20 reclusos cada día, o que dá unha visión clara da total escaseza de garantías procesais. Pero hai un día récord. O 8 de xuño de 1938 xulgáronse 41 prisioneiros e ditáronse 18 penas de morte. Non todos os condenados a morte en Camposancos foron fusilados aquí. Relata Uris como se creara unha certa alarma social e as autoridades determinaron trasladar a grupos de condenados a morte a outros lugares para ser fusilados. Tui, Pontevedra, Vigo, Celanova, etc. foron algúns destes destinos. Aquí son especialmente tristes os días 2 e 20 de xullo de 1938. En Sestás, onde se atopa a fosa común, foron fusilados 31 e 18 prisioneiros respectivamente.